está Noel Malvid. Hai que tocarse los huevos. Bueno, va ben no soliño para ir a Modiño. Tenemos nosotros la culpa de que la gente vaya rápido. Discutible. Por un lado, hay una evidente... Unha emenda. Bueno, castelán. bueno, máis ou menos é o que dixeches na reunión de voceiros. É o que dixeches na Un reunión de pouco voceiros. distinto argumentado, pero sí. Compartimos... Non me Aurora que está tendo unha cosa de... Antón Víctor Roberto. Benvidas e benvidos a esta nova sesión plenaria do Concello de Cangas. Vamos a comezar. Se incorporarán agora varias concelleiras, en este caso. Cando cheguen, nas incorporan. Vamos a comezar, como de costume, pola aprobación das actas das sesións anteriores. A primeira é a aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 20 de xaneiro de 2025. Se non hai intervencións, pasamos a votar directamente. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, queda aprobada esta acta por unanimidade. Bueno, por isto... O segundo punto da orde do día é tamén a aprobación da acta da sesión anterior realizada en data 31 de xaneiro de 2025. Pasamos tamén directamente á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Unanimidade. Tamén aprobada por unanimidade. O terceiro punto da orde do día é a proposta da Alcaldía de desestimación das alegacións e aprobación definitiva da ordenanza de vivendas de emerxencia. Está no propio expediente as razóns polas cuales se desestima. Comento, sí, non sei se podeches vela.
Eu directamente dou paso ás intervencións e as queredes utilizar, posto que, verdadeiramente este punto xa se debatiu en un pleno anterior. De todas maneiras, eu dou vos turno de palabra a quen o queira. A quen máis por aí quere intervir? Queredes ir? Pois entón, se vos parece, pasamos a votar tamén este punto. Votos en contra, abstencións. Perdón, é que se non queda ben a videoacta. Agora sí, votos en contra, abstencións e votos a favor. Unanimidade. Queda aprobado por unanimidade. O punto cuarto do día de hoxe é a proposta para a aprobación definitiva do Rueiro de Coiro 2025. Esta proposta, como a anterior, xa foi debatida anteriormente na sesión plenaria correspondente. Simplemente ven a facer o trámite da aprobación definitiva. Dou turno de palabra se alguén quere intervir, sí, e logo pasamos a votar. Boas tardes a todas e a todos. Quería facer unha consulta co secretario, xa que está presente, se pode contestar, que no expediente deste punto aparece non é unha alegación, é unha reclamación en canto ao acceso ao expediente. Non influye para nada no procedimento, non? Parte do técnico correspondente deuse acceso, pero non fixo ningún tipo de alegación. Así consta no informe de registro, ademais. Se non hai máis turnos de palabra para esta proposta, pasamos a votación, se vos parece ben. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a proposta do Rueiro de Coiro por unanimidade tamén. Pasaríamos agora ao turno das mocións. Igual que facemos en outras ocasións, cando temos mocións que veñen da man dos colectivos, que hoxe ademais nos acompañan dos colectivos diferentes, vos convidamos a subir a presentar a moción. Non sei, se queredes vos convido aos máis mozos e mozas, en primeiro lugar. Tedes un voceiro, unha voceira designada. Moi ben, pois se queres podes pasar. Micrófono. Mira. Sí, ou podes subir se queres. Bueno, un pouco que che sexa máis cómodo. Dotar de seguridade a zona do Monte Carrasco. Os asinantes: IES María Soliño, IES Monte Carrasco, Club Balonmán Cangas, Escola Fútbol Base Cangas, Berobreo Fútbol Gaélico, Veteranos FB Cangas, Club Voleibol Maniotas, Federación de AMPAs de Centros Públicos A Gameliña, AMPA Pineiral do Rei, Asociación de Pais de Alumnos María Soliño, Asociación Juan 23 e Asociación Veciñal Nos, por medio do presente escrito, queren solicitar que se dote de seguridade a zona do Monte Carrasco. Exposición de motivos. É necesario dotar de seguridade a zona do Monte Carrasco, debido á súa perigosidade, ante a deficiente visibilidade na totalidade dos seus accesos, tanto en vehículo como a pé pola rúa Monte Carrasco, sendo un traxecto con cantidade de persoas e vehículos que por ela transitan, e a inexistencia de beirarrúas, alumeado público e pasos seguros na súa totalidade. Na zona do Monte Carrasco atópanse varios colexios públicos, IES María Soliño, IES Monte Carrasco e Asociación Juan 23, sendo ademais unha zona deportiva con diversos deportes, balonmán, voleibol e fútbol, base e de veteranos, contendo unha área lúdica, mirador do Balcón do Rei. Que a rúa Monte Carrasco carece na súa totalidade de alumeado público e beirarrúas e pasos seguros, en parte do acceso con seguridade aos colexios públicos e aos campos, os pabillóns onde se realizan as actividades deportivas. Ademais, no entorno do IES María Soliño hai vehículos que se dedican a realizar carreiras e derrapas.
ante a inseguridade que implica para a xuventude e os seus familiares o acceso ás clases, ás actividades deportivas, adestramentos ou competicións, ou ás actividades lúdicas. O alumnado do IES María Soliño rogamos que algún representante das autoridades municipais circule co seu vehículo unha mañá de luns a venres na zoa do Monte Carrasco, primordialmente nos horarios de entrada e de saída do alumnado, para constatar que os arredores do noso centro atópanse nun estado de abandono e de notoria perigosidade, tanto para os alumnos e familiares como para os vehículos en xeral. Non hai beirarrúas, non hai pasos de peóns, nin badéns que obrigan a diminuir a velocidade dos vehículos que circulan, ás veces, como se estuvesen en carreiras. Tampouco hai un alumeado suficiente, nin marquesiñas nas paradas de autobús. En resumo, entendemos que nada justifica o estado de abandono do noso entorno do IES María Soliño e o IES Monte Carrasco, e reclamamos da Administración que corresponda para poñer un pouco de orde nestes casos. Por todos estes motivos, traemos ao Pleno do Concello de Cangas as seguintes propostas de acordo. Primeiro, que se realice a actuación urxente de mellora de seguridade da Rúa Monte Carrasco, elaborando un proxecto para dotar esta zona de alumeado público, beirarrúas e pasos seguros. A segunda proposta é que se dote de accesibilidade segura peonil de un paso, sen circulación de vehículos pola rúa do Castro de Darbo. E terceiro, que se dote que se inste a Deputación Provincial de Pontevedra para a actuación urxente de mellora da seguridade na estrada Herbella Madalena EP 1002, dotando a de paradas de autobús con marquesiñas. Moitas grazas. Ben, agora abriríamos os turnos de debate que comezan cos partidos que teñen menos representación e rematan co partido que ten máis. Eu dou-vos a benvida. A verdade é que é unha satisfacción ter un colectivo tan xoven e que se implique e que non deixa de ser unha cuestión mesmo didáctica. Non lembro de ter profesorado que me animara e seguro que me tería gustado. Está ben que coñezades como funciona o pleno. Eu vos agradezo, ademais, que veñades educadamente, ordenadamente, veredes como se van a dar as distintas palabras e cada un dará a súa opinión sobre esta cuestión que traedes hoxe ou outras que vos animades a traer en calquera outra ocasión. En todo caso, no Concello sempre é benvido calquera colectivo que queira aportar o seu punto de vista sobre calquera cuestión que considere que debe ser mellorada. E nos vos recibimos con agradecemento, sobre todo porque vos seredes o futuro e seredes os que mañán estedes aquí sentados levando a cabo os debates. E ademais nunca sobra ter información sobre os diferentes debates que teñen lugar en esta casa, que é de todos e todas. Abro agora o turno de palabra, que comeza a Vitoria. Estamos aquí para debatir unha moción que foi presentada por diferentes colectivos, igual que leu agora a propoñente, e o que queda claro é que o que solicitan nesa moción nin é un capricho, nin é unha ocorrencia política, son eles, os colectivos, os que o presenten. Non entendemos a negativa deste goberno a querer traelo a este pleno. Creemos realmente que non ten ningún tipo de afán político e sí un afán de seguridade viaria que se leva moitos anos peleando, loitando e avisando. Nós hubiéramos asumido a moción, solamente que a alternativa só ten unha e antes a asumiu o Partido Popular e así o fixemos constar na comisión informativa que tivemos o luns, que debería constar na propia acta. O que estamos a pedir e o que están a pedir hoxe aquí, eu creo que é un reclamo máis que lexítimo, unha demanda unánime de moitos colectivos e asociacións no que ven que expoñen e poñen en risco a nosa veciñanza máis nova, os nenos e as nenas que van a eses institutos, a ese campo de fútbol, a ese pabellón deportivo. E
piden exactamente e concretamente falta de alumeado público, a ausencia de beirarrúas, a inexistencia de pasos seguros. A inexistencia de todo iso é evidente que pon en risco a nosa rapazada e pon en risco algo moi importante, que é o principio que desexamos, que levamos anos traballando, que é a mobilidade sostible. Se queremos coidar o noso contorno, temos que deixar de usar vehículos. Para poder deixar de usar vehículos, temos que ter zoas peoniles seguras. Se non as temos, é un pouco complicado cumplir coa Axenda 2030. O Goberno ten a sorte de que xa existe neste Concello e que está en más tamén da Deputación dun proxecto que lle chaman o proxecto Apearse, que se fixo e se presentou na Deputación de Pontevedra, que marca as liñas maestras para poder afrontar a seguridade que vos pedides na vosa moción. Soamente se ten que traballar nese proxecto. Se queremos un Cangas seguro, accesible, adaptado ás necesidades da nosa cidadanía, este pleno debe aprobar esta moción por unanimidade. Demos clases de que é principal e o máis necesario a seguridade vial. Como facelo, onde facelo, se o Goberno municipal ten dúbidas, temos unha mesa de mobilidade que estaremos encantados de participar, asistir, aportar e presentar o proxecto que existe. Bueno, por parte do Grupo Socialista, evidentemente, imos aprobar a moción. Sí que é certo que nas anteriores semanas se colocou iluminación por parte deste Concello. Este proxecto xa está vinculado á liña 4 do Plan Mais Provincia. É o proxecto que vai a ir do tema das beirarrúas. O sea, que xa está dentro para facer o proxecto. Polo de agora, nada máis. Hola, boa noite a todos e a todas. Parece que dá a impresión de que algúns consideran que desde o Goberno estamos en contra desta proposta e nada máis lonxe da realidade. De feito, cando se presentou esta proposta de moción por parte, que me meteu por registro, foi a Asociación de Veciños Nós, xa se lle indicou que estábamos a favor de absolutamente todas as peticións que se facían, ata o punto de que unha delas, por exemplo, xa fai obsoleto parte do texto da proposta, onde di que a Rúa de Monte Carrasco carece na súa totalidade de alumeado público. Xa non é así. Xa non é toda a totalidade da Rúa de Monte Carrasco, xa hai unha parte onde instalamos alumeado público. Nese sentido, indicar que o resto das peticións, evidentemente, estamos a favor delas. O feito de que non sexa un dos grupos municipais que sustentan o Goberno municipal que entraia esta moción a pleno é lóxico, completamente lóxico. Cando se nos presentan estas demandas, manifestamos o noso apoio a esas demandas e vamos a leválas adiante con moción ou sin moción, como xa fixemos nesa parte do alumeado e como xa indicou a Concelleira de Obras e Servicios na parte de redacción do proxecto para as beirarrúas no resto da rúa. Quero dicir, non é necesaria a moción. Outra cousa que sería absurda é que nós mesmos instáramos ao noso propio Goberno a realización destas medidas. Que sentido ten iso? Ningún sentido. Por iso, xa lle indicamos aos propoñentes que se se presentaba por parte de calquer outro grupo que non fora do Goberno, nos íbamos a apoialo ao 100%, e ímolo facer. E o Grupo Municipal do BNG vai votar a favor, sin ninguna dúbida. Agora, non ten moito sentido esa opción de o BNG, por poñer un exemplo, presentar unha moción instando o Goberno no que participa tamén o BNG a que faga estas cosas. Vámonos facer sin necesidade de moción. E votaremos a favor da moción, por suposto. E faríamoslo igual, sin moción. Con moción ou sin moción. Por agora, nada máis. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Mira, que a mí gustaríame intervir en positivo, pero este goberno, a verdad, que me pon bastante difícil. É triste que nun entorno onde temos 2 centros educativos con centros de estudantes e 2 instalacións deportivas que se están utilizando de forma continua, se atopen cunhas carencias de infraestructuras públicas tan chamativas. Pero o que non ten explicación é que teñan que denunciar a situación decenas
de colectivos veciñais, deportivos e culturais. Denuncia colectiva que só recibeu do Goberno de Cangas desprezo e respostas negativas. Os colectivos demandantes tiveron que trasladarlle aos grupos da oposición as súas reclamacións para que poideran ter repercusión ás súas peticións, para que hoxe as poidéramos estar debatindo nesta sala. O BNG negouse a traer ao pleno esta demanda colectiva e, para máis inri, decideu votar en contra da urxencia de poder debatila na comisión que celebramos o lunes pasado. Comisión na que se deciden os puntos que íbamos a traer ao pleno. O BNG fuxe dos problemas veciñais e intenta escorrer o bulto. Non lle preocupa nada o benestar dos veciños e das veciñas do pobo. Si lle interesa estar detrás das pancartas que lle impoñen no seu partido desde Santiago. Unha cuestión como é mellorar o entorno e a seguridade do Monte Carrasco, na cal deberíamos estar todos de acordo e traballar conxuntamente para podelo lograr. O Goberno de Cangas escóndese e non quere que se fale do tema. Non entendemos que queren ocultar, votando en contra de debatir este asunto neste pleno. O Partido Popular tiña xa presentadas as súas mocións, pero por responsabilidade e vendo que isto é unha prioridade para a nosa veciñanza, decidimos retirar unha das mocións e sustituíla por esta. Por o momento, nada máis. Ben, abrimos a segunda quenda. Señor Vitoria. Ben, bueno, como di o Regulamento de Participación Veciñal, que tamén foi aprobada nunha época dun alcalde do BNG, din que os veciños e as veciñas, as asociacións e os colectivos poden presentar mocións a esta corporación e simplemente o que fan os partidos políticos é asumilas. Entón, o partido que asume non insta a ninguén. Quen insta son as asociacións que son as que redactan realmente a moción. Ben, simplemente que o Goberno ten dereito a 4 mocións, presentou 2 neste pleno, tiña 2 espacios máis e preferiu que o resto da oposición renunciáramos ás nosas para non traela ao pleno, incumplindo claramente o Regulamento de Participación Veciñal, que eles mesmos aprobaron, reiteramos. Pero iso non é importante, e eu non vou a tapar o que ocorre con estas falcatruadas. Entón, a falta da beira rúas de alumeado público ata hoxe, e de pasos seguros é unha realidade que pon en risco a todos aqueles veciños e veciñas que fan uso dese espazo. Evidentemente complementario das posibles obras que se fagan no vial de Herbello a Madalena. Neso coincidimos completamente. Non podemos permitir que a falta de infraestructuras básicas sexa un obstáculo para a seguridade dos nosos veciños, especialmente para o que son os máis vulnerables. A nosa responsabilidade como representantes é, neste pleno, dar voz á veciñanza, cumplir o regulamento e apoiar e tramitar o que eles precisan. Para iso somos a administración máis próxima ao noso pobo. Negarse a mellorar as condicións de seguridade e ignorar un problema real palpable que afecta a un ámbito moi concreto. Por todo isto, nós apoiaremos con firmeza esta moción porque estamos convencidos que a seguridade dos cidadáns debe ser unha prioridade. Aquí non pon de forma inmediata, pon que se poñan a traballar no proxecto. Os recalcaremos porque parece que estamos dicindo outra cousa. Aprobar esta moción é dar unha resposta adecuada ás necesidades da veciñanza, a demostrar que estamos do seu lado. O único que pedían era debatir esta moción nun pleno. Buscar a mellora na calidade da vida dos nosos veciños tamén é responsabilidade desta corporación. Bueno, a verdade é que estou bastante sorprendida, tanto por parte da Alternativa como por parte do Grupo Popular. Recordo a señora Portas que ata fai un ano estaba da alcaldesa. Creo que este colexio, estas actividades deportivas, esta carreteira non é de agora, non lle faltan as aceras dende fai un ano. Se tanto nos preocupa ou facemos os mítins de que a seguridade nos colexios deben de ter a luminaria, deben de ter accesibilidade,
estuvemos buscando neste Concello. Creo que gobernaron vostedes o último ano, no 2015. Non atopamos ningún. E pola súa parte, dos anos que estuvo gobernando tampouco. Non atopamos ningún proxecto. Si é tan importante como consideramos, e por certo, sí que vamos a facer ese proxecto, esperamos poder enseñarvoslo tanto os colectivos que reclamades isto como as asociacións, pero, bueno, este colexio, volvo a repetir, non é de fai 2 anos, nin de fai 3. Os rapaces levan moitos anos tanto indo a actividades deportivas como a ese colexio. E aquí gobernamos todos, estuvemos todos en alcaldía, o sea que a responsabilidade non é só do goberno, é de todos os que estamos aquí. Polo de agora, nada máis. Ora, de novo, bueno, parece que estamos de acordo na análise dos problemas que hai nese vial de seguridade, todos, e os compartimos, esas conclusións, e dado que estamos todos de acordo polo que parece, e que esa situación vense dando desde fai bastantes anos, non é de agora, e ningún goberno a solucionou, incluída a exalcaldesa a señora Victoria Portas, pois resulta que ten que ser este goberno o que nos últimos casi 2 anos, estamos casi en marzo, pois imos solucionando o que non se fixeron noutros gobernos anteriores en moitos anos, como por exemplo este problema no que xa fixemos unha parte e no que o resto vamos incluílo para realizar o proxecto final na aportación á liña 4 do máis provincia deste ano. O sea que ao final somos nós os que, según vostedes, estamos en contra destas propostas, os que despois de tantos anos de deixadez ímolo solucionar. Entón, algunha diferencia habrá entre os gobernos anteriores que, polo que parece, só están aquí para decir, oye, eso está moi mal, e efectivamente está moi mal a situación, pero non se fixeron nada, e nós que decimos, efectivamente está moi mal, e ímolo solucionar, despois de todos esos anos. Gracias. Bueno, vamos a ver. Según o ron deste Concello, me permite, por alusións, comentar. A alcaldesa durante 2 anos, con 3 anos de obras e servicios e mobilidade en mal do PSOE. O BNG gobernou 4 anos. Vostedes levan 2 anos e eu 2 anos. Podemos facer a comparativa. 3.200.000 en cambio de alumeado e vostedes acaban de poñer 3 luces no mesmo tempo. Exactamente nos mesmos anos de goberno. Todo o mundo di que está mal. Reitero, existe un proxecto, e tanto existe o proxecto como que os colectivos que están aí sentados o teñan, como que existe un rexistro de saída para a Deputación e o ten, e como existe un proxecto básico na Deputación para ese ámbito. Todo eso está documentado e me gustaría a min ver onde está documentado el nuevo famoso proxecto. Bueno, eu non vou enumerar aquí todas as obras que se fixeron nos gobernos do Partido Popular porque non terminaríamos. Non é este o plan. Non é este o plan. No 2007 simplemente vou a mencionar unha que sí me interesa, porque está relacionada con este tema, que é a que vai do 2007 ao 2014 iniciouse a carretera Herbello-Madalena, cun proxecto integral, desde o principio da Madalena hasta Aldán. O Partido Popular perdeu a alcaldía no 2015 e estamos todavía esperando a que se ejecute ese proxecto. Pero eu non vin a falar agora deste proxecto. Eu que quero decir é que o 14 de enero de 2025 representantes dos distintos colectivos presentaron un documento
cunhas reivindicacións máis que xustas, diría eu, para dotar de seguridade a zona do Monte Carrasco e dotar de un acceso seguro, peonil, por a rúa denominada Castelo de Darbo, tan necesaria para a súa seguridade dos nosos cativos e cativas como de calquer peón. Vostedes non é só que non quixeran levar a moción ao pleno do mes de xaneiro, senón que, ademais, maniobraron dunha forma torpe para que non se trouxera ao pleno do mes de febreiro. Para elo, non dubiraron en mentir e desinformar os veciños, tratando de enfrentar os firmantes cunha manipulación caciquil, justificando que non levaban a moción por motivos funcionais. Non dudaron en publicar que eran goberno e non ian levar mocións que fosen contra o goberno, non vaya a ser. Ademais, xa habían colocado 8 farolillos e xa estaba resolto o problema. Pero non lles importa levar mocións que o seu partido presenta en todos os concellos de Galicia cun fin ideolóxico, porque iso é o máis importante, e a seguridade veciñal de Cangas, pois non. Parece que se olvidan que esa veciñanza é a que pagan os seus soldos. Vostedes levan casi 2 anos demostrando en todo este tempo que non son de fiar e que non son capaces de facer unha boa xestión de recursos públicos. Vostedes, gústelles ou non, son os xestores deste concello. Por tanto, coiden dos nosos veciños e veciñas e póñanse a traballar e a dotar o Monte Carrasco de seguridade e de sendas peonís seguras e aproveiten a obra que vai a comenzar pronto, cofinanciada por a Diputación, para levar a cabo a instalación das paradas de autobús e colocar as marquesinas na carretera Magdalena a Herbello. Porque nesa obra van a reír as rúas, non van as marquesinas nin tal. Eso vai ser un proxecto que poden aproveitar vostedes para facer. E nada máis. Ben, como vedes, cada moción que ven aquí dá lugar a arduos debates, incluso en moitas ocasións. E iso debe de ser así. Eu non quero compartir con vos ningunha parte do debate que se deu de lado a lado, que suele pasar, botarse culpas mutuamente, ti fixeche, non deixache de facer, e todo isto. Eu, en verdade, o que vos quería compartir é unha reflexión. Vos hoxe estades aquí e traedes unha demanda que é xusta e necesaria, como todas as demandas que trae calquera outro colectivo. Cada pleno, cada mes, veñen aquí colectivos con múltiples demandas. Moitas delas, ademais, que implican importes económicos moi grandes. E o que vos quero decir é que o orzamento do Concello é, ao final, como o orzamento de calquera das vosas casas, dos vosos pais, das vosas nais, que teñen unha cuantidade de cartos que tú que preveren que o vas gastar. E logo, claro, o mellor cheganche os fillos e din eu quero ademais que me compres unha cousa ou que me compres a outra, e seguro que lle quererías dar e que seguro que fai falta, pero ti tes que ter unha previsión do gasto que tes, e aínda que a veces comprendes que hai moitas cousas que son necesarias, ao final tes que priorizar. Hoxe vamos ter tamén aquí as AMPAs, elas queren que o Concello sufrague, por exemplo, as aulas matinais, tamén supón incremento de diñeiro, o que o Concello se siga facendo cargo dos comedores escolares, que tamén supón unha carga de diñeiro. Meses pasados, que cada mes viu un diferente colectivo pedindo, por exemplo, a mellora das veras rúas de Herbello Magdalena, da segunda fase de Herbello, as mulleres rurais de Coiro trouxeron a petición das veras rúas de Coiro, os de Pinténs Vilanova. O que vos quero dicir que a cantidade de demandas que chegan aquí son moi superiores á cantidade de gasto que ten o Concello. E, lamentablemente, temos que escoller en que se gasta, e unha vez que tes o gasto destinado a unha cuestión ou a outra, non podes estar cambiando permanentemente, salvo que de repente hai unha cousa que é grave, unha urxencia, e por motivos que son de forza maior, digamos, te obliga a ter que facer un cambio, que eso sempre implica, ademais, decirle a un colectivo que lle vas a retirar algo que lle comprometeras.
Entonces, eu simplemente quería que un pouco entenderades como funciona a dinámica deste Concello ou de calquera outro, que ao final non dista tanto do que é un domicilio particular, porque, por desgraza, o diñeiro é escaso e finito, como nos pasa a cada un de nós. Sin máis, dou paso á votación, que espero que será aprobada por unanimidade. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Para os que non viron a votación dende casa, confirmo que foi aprobada efectivamente por unanimidade, que me olvidei de darlle o botón. Ben, o seguinte punto da orde do día, entonces pasaríamos a deixarlle a lectura da moción ás AMPAs, que temos aquí algunhas das súas representantes, e logo abriríamos outra vez o turno de debate. Hola a todos. Non sabía que isto era tan entretido, hubiéramos vido antes. Antes de empezar, de ler a moción, queríamos facer unha aclaración con respecto ao artigo que sai hoxe no Faro, porque afecta esta moción e dá unha sensación de que non se corresponde ca realidade. Esta moción foi presentada a instancia do Goberno de Cangas, nunha xuntanza do día 18 de decembro na que estaban presentes Araceli Gestido, Xiana Val, Sagrario Martínez e Leonor Gala. E acordouse que a Federación presentara unha moción reclamando o comedor e a aula matinal á Xunta de Galicia. Pero tamén se dixo, nesa mesma reunión, que no caso de que esta non se faga, de que a Xunta non o faga, que sexa o Concello que o asumise, porque non podemos xogar coa conciliación das familias canguesas. O texto da moción foi consensuado por todas as AMPAs que forman parte da Federación, e o resultado dese consenso foi o que se trouxo a este pleno. Ningún partido político interferiu ou participou na redacción de dita moción. O feito de que na Federación haxa membros que pertencen a distintos partidos políticos, incluídos o do Goberno, non ten nada que ver coa presentación e redacción desta moción, que, repetimos, foi presentada a instancia do Goberno do Concello de Cangas. Dito todo isto, pasamos a ler a moción. Moción sobre a xestión de comedores a aula matinal nos centros de ensino do Concello de Cangas. A Federación de Centros Públicos de Cangas e Gameliña, na que forma parte a AMPA Cruz de Castro, da Escola Infantil Galiña Azul do Ío, AMPA Choupana, da Escola Infantil Galiña Azul da Choupana, AMPA Rúa, do CEIPA Rúa, AMPA Fornovedo, do CEI Castrillón Coiro, AMPA Espiñeira, do CEI Espiñeira Aldán, AMPA do Ío, do CEI do Ío, AMPA Terezán, do CEI Nazaret, AMPA San Roque, do CEI San Roque, AMPA do IES Radeira, e AMPA do IES María Soliño e AMPA Piñeiral do Rei do IES Monte Carrasco. Presentan esta moción sobre os comedores escolares e a aula matinal do noso Concello para o seu debate no pleno do Concello de Cangas. Exposición de motivos. Dentro das obrigas da Consellería de Educación figura a xestión das actividades complementarias como son os comedores e as aulas matinais e tamén, dentro dos concellos, debe existir un compromiso para que estes servicios se leven a cabo sen distinción segundo o centro escolar onde a rapazada este matriculada. No noso Concello temos diferentes modelos de xestión de servizo de comedores nos centros de primaria. Temos 2 comedores xestionados directamente pola Xunta con cociña propia, que son os do CEI Castrillón e do CEI San Roque, e 4 xestionados polo Concello a través dun convenio asinado coa Xunta de Galicia, que son os comedores do CEI Rúa, CEI Espiñeira, CEI Ibio e CEI Nazaret. Estes 2 modelos de xestión fan unha clara diferenciación entre familias de Cangas, tanto a nivel alimentario como económico. Sumado a este servicio, e non é máis que unha medida de axuda a conciliación ás familias para que as mulleres e homes podan acceder en igualdade de oportunidades á vida laboral, temos que engadir a xestión, que non a asunción do custo, do servizo de aula matinal, que é un servizo de atención ás crianzas dentro de cada centro escolar de primaria, nas horas que van dende o inicio das clases que na actualidade as AMPAs están asumindo, a pesar de que non é a competencia que figura entre as súas funcións. Por todos estes motivos, propoñemos os seguintes acordos para que o Pleno do Concello de Cangas inste ao Goberno Municipal para que
O Pleno do Concello de Cangas insta a Consellería de Educación a asumir os servizos de comedor e aula matinal en todos os centros públicos do Concello de Cangas, garantindo que toda a rapazada deste Concello acceda en igualdade de condicións. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal, na mentre non asuma a Xunta de Galicia a súa xestión directa, que continúe prestando o servicio e aumente os recursos destinados aos comedores escolares e mellore a calidade do servicio que garante unha alimentación saudable, equilibrada, de proximidade e adaptada ás crianzas. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal que, na mentre a Consellería de Educación non asuma a responsabilidade de xestión das aulas matinais, asuma a súa xestión ou organización dentro do Concello, para que as AMPAs deixen de prestar ese servicio que non nos corresponde. Ben, volvemos a abrir entón a primeira quenda de debate. Comeza Victoria. Pasamos de todos. Bueno, facemos un receso de 1 minuto. Ben, reanudamos esta sesión plenaria, non sin antes recordar que en reiteradas ocasións os membros desta corporación instamos a manter un clima de educación, non caer en faltas de respeto. Consideramos que repartir un folleto agora mesmo na sede plenaria que dice desta maneira, José Luis Barrero Vázquez, dice, junto a la alcaldesa son 2 inútiles. Como consideramos que isto é unha falta de respeto que non se pode tolerar, convido a este señor, por favor, que abandone a sala. Pois chamareina, claro que sí. As normas do Concello de Cangas non toleran que usted teña este tipo de conduta, porque aquí a nadie lle chamou, a nadie lle faltou o respeto a usted. Sí, sí, sí. Sí. Que es parlamentaria en Bruselas. Sí, sí. ¿De acuerdo? Y sí. usted no contesta a nada. O sea, bueno. Usted su sueldo se lo pago yo con mi Sí, dinero. sí, sí, claro. Sí. Entonces, no venga. Eso non lle dá dereito a usted a faltar yo respeto a ninguén presente en esta sala, ni público ni personal político. Ni público, insisto, ni personal político. Isto non é un debate entre o público e os concellos. Queda suspendida esta sesión plenaria hasta que esta persona abandone o pleno. Non o fago por min, o fago tamén por eles, que non é a primeira vez que temos que chamar a atención a xente do público, vos sabédelo, vos sabedes que eu pedín respeto en reiteradas ocasións e, ademais, agradezo sempre que se manteña o respeto, tanto pola bancada da dereita como pola bancada da esquerda. E algo que creo que en Cangas deberemos de valorar, se teñen vivido situacións moi tensas, que eu penso que ninguén quere que se repita. O óptimo é que poidamos vir aquí, discrepar, non hai ningún problema, expresar as nosas opinións,
pero sempre mantendo a educación e o respeto polas persoas presentes. E nos consideramos que non se está dando esta circunstancia.
Veña. Lamento que tuverades que xusto presenciar esta e que ademais cortara un pouco o debate desta moción que nos ocupa agora. Bueno, temos que continuar coa normalidade que poidamos. Abro entón o turno de palabra. Bueno, nós solicitamos antes do turno de palabra un inciso que se nos aclare o que o diga o señor secretario, se existe un informe que saía hoxe na prensa e que no caso da existencia dese informe xurídico que non consta no expediente plenario se dé lectura aquí pública o mesmo, senón evidentemente non podemos pronunciarnos con coherencia. O informe existe, está elaborado máis ou menos na data na que tiveron a reunión, aproximadamente, non sei, 19 de decembro pode ser. Non vou dar lectura ao informe porque non corresponde. Está dicindo que se nega a ler un informe que supostamente está en decembro e se nos convocou o pleno, pero creo que o diga no micro. Lo agradecemos. Sí, negome a ler un informe sobre unha moción presentada por vostede por urxencia na comisión. Bueno, pois xa ven o talante deste goberno, nos encanta. Bueno, hoxe simplemente vamos a abordar un asunto fundamental para a conciliación das familias e o benestar da infancia, que é a execución da aula matinal no Concello. Este servicio non solamente facilita a conciliación da vida laboral e familiar, senón que tamén promove o desenvolvemento educativo e social do alumnado. Está ademais que digamos que é conciliación e apoio ás familias, que é desenvolvemento do alumnado, que son profesionais cualificados que coidan a ese alumnado, que é unha equidade educativa e exemplo noutras localidades, non neste Concello, e que ademais ten un respaldo legal e normativo, xa que moitos concellos galegos sí que teñen a función da xestión. O problema que temos aquí non é de viabilidade, senón de vontade política, o acaban de escoitar. O Pleno, en agosto pasado, aprobou unha emenda de alternativa para financiar as aulas matinais no orzamento do 24, con informe favorable do interventor municipal. E agora o Goberno municipal pretende bloquear a súa execución baseándose nun informe do secretario que ademais recoñecen na acta que ni se nos fixo entrega ni se pretende leer. O orzamento aprobado é de obrigado cumprimento, salvo que exista unha ilegalidade manifesta que non coñecemos ata o día de hoxe. Se existira un problema administrativo, o Goberno municipal xa tivo 2 anos para buscar a solución e non bloquear un acordo democrático. Recordamos que votaron a favor dese orzamento con esa enmenda. As políticas de esquerdas defenden a igualdade de dereitos e oportunidades para todas as persoas, especialmente en cuestións que afectan a clase traballadora, as familias máis vulnerables. Un goberno local, formado por partidos que din defender o benestar de toda a cidadanía e a participación veciñal, si oculta, se opón ou non apoia esta moción, estaría a aliñarse cunha postura que contradí os valores progresistas, que en teoría din que teñen nos seus partidos. Non abonda con dicir que se defenda a xustiza social. É necesario actuar en consecuencia con decisións nas políticas que promovan unha sociedade máis equitativa. A política progresista non pode quedar só nunha palabra, tense que demostrar. Según a prensa, reiteramos, según a prensa e o que di ese famoso informe, o cal sí se lle dá acceso á prensa, pero non a parte desta corporación, di que incumple determinados parámetros para poder asumir. Bueno, o orzamento xa está aprobado e conta cun informe favorable do interventor onde di que existe sostenibilidade financiera. Por qué? Porque xa está aprobado, xa consta unha cuantía, co cual xa rompe ese primer principio. O artículo 7.4 da Lei de Bases da Administración Local di
que se poden exercer competencias impropias sempre que se acredite o risco da estabilidade orzamentaria. Se xa consta no orzamento a aula matinal con un importe, non se está a romper absolutamente nada. Non hai duplicidade coa Xunta de Galicia. Por qué? Porque a Xunta de Galicia non está asumindo ese servicio no noso concello. A duplicidade somente existe se xa se estivera prestando ese servicio, cousa que non é certo. Se está facendo cargo as AMPAs. Se o servizo non estivera coberto pola Xunta no noso municipio, non se pode falar de duplicidade, senón de subsidiariedade, o que xustifica a actuación deste concello. A competencia municipal en conciliación está respaldada pola Lei de Bases de Réximen Local, según o seu artículo 25, aínda que o informe que di na prensa di que non. Non é necesario un informe da Xunta, se non hai conflicto de competencias. O informe do secretario menciona, según a prensa, que serían necesarios e vinculantes os informes previos da administración competente. Só se existe duplicidade. Se a Xunta non está a prestar o servicio, non existe tal obriga nin de informe nin de duplicidade. Conclusión. O argumento do informe xurídico desmóntase con que non existe risco de sostenibilidade financeira, non hai duplicidade pola Xunta, o Concello ten competencia en materia de conciliación e non é necesario ese informe da Xunta. Teñen os cartos no orzamento, levan 2 anos dicindo aos pais que teñen que se vai a levar a cabo a aula matinal, déanlle pa diante. Non deixen de ter excusas e escudarse en informes que para nada os vinculan para tomar esa decisión. Menos mal que sabe máis Vitoria que os habilitados nacionais, que suerte temos. Seguinte turno de palabra, por favor. Nada, por parte do Grupo Socialista, si decir que nesa reunión, tal e como dixo a presidenta da AMPA, sí que estuvemos con eles, e por suposto que vamos a apoiar que os comedores sean competencia da Xunta e que a aula matinal sea competencia da Xunta. Claro que sí, polo de agora nada máis. Boa noite a todas e todos. Desde o BNG tivemos sempre moi clara a postura destas competencias, así o dixemos en moitísimas ocasións, pero de verdade que non temos problema en contalo outra vez polo miúdo. Comezo cos comedores, porque esta moción en principio iba a ser só de comedores, despois engadiuse o da aula matinal. Agora mesmo, para as persoas que non o saibades, hai 6 comedores, 2 están xestionados directamente pola Xunta e outros 4 están xestionados polo Concello, que son, como igual fostes algún destes coles, a Rúa, Nazaret, Ío e Espiñeira. Todo isto, a nosa intención, que foi sempre a que lle transmitimos tanto ás AMPAs en numerosas ocasións que estivemos con elas, de feito, para non errar, trouxen todas as veces dos últimos 2 meses que estivemos con elas, como ben dixo Sonia, unha foi o día 18 e outra foi o día 3 de febreiro, en ambas ocasións falamos deste tema e estábamos totalmente de acordo en pedirlle, en exixirlle á Consellería de Educación que asumise estes comedores, porque se coas aulas matinais pode haber unha lixeira dúbida, que por parte deste goberno non a hai, cos comedores non hai ningún tipo de dúbida. Os comedores son única e exclusivamente cuestión da Consellería de Educación, como fai en moitísimos concellos e como fai aquí en 2 dos colexios. Entón, que pasou aquí? Que se fixe un convenio ad hoc no momento no que tanto na Xunta como no Concello gobernaba o mesmo partido. Este convenio, que é o que sigue vixente agora mesmo, o que lle supón o Concello de Cangas é que nestes últimos 10 anos, 10-11 anos, o Concello de Cangas gastase máis de €500.000 nunha competencia que non é súa. Imaginade o que se podía facer no voso cole ou en moitos outros con €500.000. E, entón, nós, como levamos dicindo moito tempo, como lle dixemos aos directores e as directoras moitísimas veces, como lle dixemos ás AMPAs, a nosa idea fundamental, e chegaremos ata o final con esta idea, é que os comedores sexan xestionados por quen lle corresponde, que é a Consellería de Educación. Entón, non podemos estar, como dicía o periódico, non quero repetir ese refrán, pero non podemos estar en 2 sitios ao mesmo tempo, co cal, nós non podemos estar demandándolle que asuma as competencias á Consellería e ao mesmo tempo empezar unha licitación, co cal nese punto non podemos estar de acordo.
Vale, nós iremos da man das AMPAs, como falamos 1000 veces, iremos da Consellería, por certo, a que xa lle pedimos 3 veces que nos atendesen e non nos atenden, vale, para falar este tema e moitos outros, e iremos, se fai falta, iremos ata San Caetano, da man das AMPAs, da man das familias, das man dos directores e das directoras, a reclamar o que non é competencia nosa, vale? Isto dos comedores, e non sei canto tempo me queda, aulas matinais. Aquí pasa unha cousa, non? Eu estes días estaba pensando moito, viñame a idea dunha cita de Einstein que di que é unha loucura non facer sempre o mesmo e ter resultados distintos. A que me refiro con isto? A que se nós xa explicamos moitas veces, a que eu sí que lín, bueno, non sei, a verdade é que se non tivo acceso a, non dubido que houve xente que non tivo acceso a este informe de secretaría, pero eu linlle as AMPAs o informe inteiro na reunión de febreiro. Entón, neste informe xa se dicía por que non podemos asumir esa competencia. Se nada cambiou, vale, como dicía Einstein, pois seguimos sen poder asumilas. Se queren decir algo despois, poden falar, pero eu lín nesa reunión do 3 de febreiro este informe de secretaría. Por agora nada máis. Turno para o Partido Popular. Boas noites. Antes de nada, dúas cousas. Primeiro, pedirlle disculpas a todos estes rapazas que os temos aquí no pleno, porque pareceme unha vergoña que teñamos que asistir a este tipo de pleno no noso concello e teñan ellos que estar presentes para ver cal é a forma que este grupo de goberno ten de manexar un pleno municipal. Segundo, decir que quedamos nesta moción por respeto á Federación de AMPAs de Gameliña, porque non estamos dispostos a tolerar injusticias que se vote a unha persoa pola falta de respeto e a outras non se vote porque son afiliadas ao grupo municipal do goberno. Despois de todo isto, teño que decir que despois de escoitar a cada un de vostedes que non entendo tanta demagoxia que están facendo neste punto. O Partido Popular no pleno de novembro do ano pasado presentamos varios puntos, entre eles unha dos comedores. Agora siguen falando, dándolle voltas a este tipo de mocións. Esta moción foi presentada por un grupo da oposición porque o grupo de goberno, e volvo a repetiro, non quiso facela súa, porque esta vez non sei se tamén era en contra do grupo de goberno ou non, pero teño que decirlle que o grupo de goberno presentou dúas mocións, ten presentado dúas mocións, unha, como dixo a miña compañeira, ideolóxica, a favor do galego, que todos estamos de acordo, e outra do ano Castelao. E quiso deixar fora dúas mocións que creo que son moi importantes para o noso povo. Unha como é o acceso a Monte Carrasco, e esta como é o dos comedores e a aula matinal que están demandando a propia Federación de AMPAs. Por iso non entendo desta demagoxia. Tamén quero correxir a primeira proposta que fan na moción con respecto ao servicio de aula matinal. Como sabedes, a Consellería de Educación, os servicios complementarios que ten son o transporte e o comedor. A aula matinal non pertenece á Consellería, non é un servicio que sí que poida asumir a propia Consellería de Educación. O que sí é o propio Concello, como dixo antes a concelleira Vitoria Portas, é o propio Concello que se ten que facer cargo e axudar as propias AMPAs que se encargue o que organicen este servicio, que é a súa competencia. Outra cousa que utilice e que me parece outra vergoña que gustaríame destacar, que sea a través do boletín oficial do Faro, que nos enteremos por unha serie de informes, expedientes, que o luns pasado en ningún momento ninguno de vostedes fixo referencia a ese informe. E hoxe, a través do medio, aposta, porque hoy coincidía co pleno, fixeron público e trataron de engañar a todas as persoas que sabían que hoxe iban a vir a este pleno. Paréceme unha vergoña, señora alcaldesa. E por agora nada máis. Ben, abrimos o segundo turno, son 3 minutos por intervención.
Bueno, o Concello de Cangas non mete €500.000 nos comedores, como dixe a concelleira, vale? Mete 50.000, ou al menos meteuse no ano 2023, o 2024 foi exactamente o mesmo borrador, co cal son 50.000. As familias, evidentemente, pagan unha parte tamén e a Xunta financia outra parte. A mí me gustan as cousas claras e transparentes. Cada un o que é de cada un. Pedín por escrito o informe tras ler a nova hoxe a mañán, ás 8 da mañán, no xornal que se fai mención, pedín por escrito ese informe, non se me concedeu, ben? E chamei a secretaría, pero non vou a replicar aquí as palabras que se me deron traslado. En todo caso, farei por escrito. As AMPAs confirman que non se lle leu ese informe que se di que se fala. Tivemos unha comisión, unha xunta de portavoces, moción presentada por parte da Federación de AMPAs o 15 de febreiro. Eu creo que tivemos tempo para estar asesorados, porque hai que recordar que se nos ten que asesorar a toda a corporación, non solamente a parte, porque as nosas decisións neste micro implican a moitas persoas. Non se asesora solamente a unha parte. O temos que recordar e vai constar así en acta. O que temos claro aquí é que non é unha cuestión de orzamentos ou informes xurídicos, senón de compromiso coas familias e cos nenos e as nenas. A aula matinal é un servizo esencial recoñecido en moitísimos concellos galegos e o noso non pode ser menos. Non hai excusas para ignorar un acordo plenario que conta co respaldo do orzamento e é legal, a non ser que solamente para certas cousas. Non hai risco financeiro, non hai duplicidade coa Xunta e os concellos teñen competencias en conciliación. O informe do secretario non pode ser unha barreira para cumprir co compromiso adquirido coa cidadanía. Se o goberno municipal persiste nesta negativa, estará demostrando que é unha decisión política, non xurídica. O noso deber é defender os acordos democráticos e garantir os recursos aprobados que se destinen para elo que foron consignados. O orzamento do 2025, que é o prorrogado do ano 2024, conta con orzamento para a aula matinal e conta con orzamento para os comedores. A conciliación non pode ser un luxo, é un dereito. Por iso exiximos a execución inmediata da aula matinal, o cumprimento do acordo plenario e, polo ben das familias do noso municipio, aprobar esta moción por unanimidade. Bueno, volvo a reiterar lo mismo. Parece que aquí solo gobernamos nós, porque vamos, vostedes volvo a repetir 2 anos e a conciliación debe de ser justamente desde que vostedes se foi. E agora somos de esquerdas. E agora vostede non estuvo 4 anos levando servicios sociais. Que casualidade. Todo pedimos cando estamos na oposición, porque cando non estamos no goberno, estou falando eu, cando non estamos no goberno pedimos de todo. Vamos, increíble. Señor Gestido, claro que hai competencias que son nosas, pero recórdolle que o SAF tamén o estamos asumindo, que non é competencia nosa. A UAD tamén estamos asumindo que non debería de ser competencia nosa e ao mellor poderíamos facer moitísimas máis cousas se non tuvérsemos que gastar en cousas que non son a nosa competencia. Polo de agora nada máis. Boa noite de novo. Primeiro, señor Gestido, non sei se o dixen eu, vale, o da Consellería de Educación, pero Conciliación e Política Social é unha consellería distinta. Digo porque non sei se o dixen eu, que puiden trabucarme nese sentido. Despois, Vitoria, eu cando falei, claro, cando preparo as mocións, eu falo cos técnicos que se encargan de educación, non de ensino. Entón, a ver se as miñas contas non son correctas, pero se este convenio leva 10 anos e cada ano se meten 50.000 euros, máis ou menos, entendo que é €500.000. Se igual hai 10 anos se metían menos cartos, pois deixémolos en 400.000, vale? Pero, claro, non é meter €500.000 un ano, é meter €500.000 nos 10 anos que leva este convenio, vale? Quería aclarar iso. Por outra parte, eu teño o informe de secretaría, é verdade que non yo pasei físicamente a ninguén, pero sí que o lin nesta reunión de febreiro, que estou dicindo, lin o artigo, bueno, quero dicir, podería volver a lelo sen ningún tipo de problema, se queredes,
Sí que houve unha reunión de febreiro. O Consello quedou deserto sin quórum e non existiu. Se quedou Claro. convocado o 3 de febreiro e non existiu. É que está desmentindo dunha forma que é Non Eu non entrades en dixen- debate. Estou no meu turno. Mantede a orde. Si queres, Sagri, Sagrario. Vou me poñer dramática. Se queres, logo respondes por alusións, pero mantede a orde, por favor. Creo que non dixen en ningún momento Consello Municipal Escolar. Dixen unha reunión... Vale. Creo que non dixen en ningún momento Consello Municipal Escolar. Dixen unha reunión, é verdade que ese día tiñamos un Consello Municipal Escolar, é verdade que non houbo quórum, pero como había persoas da AMPA, quedámonos e falamos disto. E estaba Sagri e estaba eu. En ese... Como, perdón? No. Bueno, vale, 17, vale, perdón, 17 de xaneiro. 17 de xaneiro, vale. Mentín, non foi o 3 de febreiro, foi o 17 de xaneiro, perdón. A ver, si vades a entrar en debate entre vos, paramos o pleno. Leo outra vez. Aparte teño aquí apuntadas desas cousas do 17... Claro, bueno. No, pero se queredes o leo, non teño problema. Igual xa me pasaron os 3 minutos. É que non... Vale, leo. A primeira cuestión a dilucidar resultaría determinar se a xestión das aulas matinais constitúe unha competencia propia, delegada ou impropia para as entidades locais en atención especialmente á Lei Orgánica 2/2006 de 3 de maio de Educación e a Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local. Vou rápido porque se me pasa. De considerarse unha competencia propia, sería necesario proceder con carácter previo o seu exercicio e a tramitación establecida no artigo 7.4 de Lei 7/1985 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local que dispón. As entidades locais só poderán exercer competencias distintas das propias e das atribuídas por delegación cando non se poña en risco a sustentabilidade financiera do conxunto da facenda municipal. Consonte os requerimentos da legislación de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera e non se incorra nun suposto de execución simultánea no mesmo servicio público con outra administración pública. A estes efectos serán necesarios e vinculantes os informes previos da administración competente por razón de materia no que se sinale a inexistencia de duplicidades e da administración que teña atribuída a tutela financiera sobre a sustentabilidade financiera das novas competencias. En todo caso, o exercicio destas competencias deberá realizarse nos termos previstos da legislación do Estado e das comunidades autónomas. No caso de proceder ao exercicio da competencia, procedería a continuación a asunción e determinación do réxime xurídico e económico do servizo mediante a aprobación das correspondentes memorias, regulamentos e ordenanzas mediante a adopción dos acordos plenarios pertinentes. Isto foi o que leín o 17 de xaneiro, non o 3 de febreiro. Estaba equivocada na data. Ben, última intervención. Sagri, non o lín? O artigo? Home, pois, vale, pois, se din que non o lín, eu sí que o lín, pero bueno. No, pero esa non está grabada. Bueno, acendo o meu xa está. Efectivamente, está ben aclarar que todos os presentes na sala teñen a potestade de pedir acceso a todos os expedientes. Se vas ao rexistro e dices quero ter acceso ao expediente X que interese. O Concello ten 5 días para dar ese acceso. Igual é un pouco tramposo pedir acceso no mesmo día e logo vir aquí a chorar. Simplemente por aclarar. E todo o mundo xa coñece os prazos legais que existen. Entón, que non acusemos de querer enganar e facer trampas e andar con eses chascarrillos. Termina o Partido Popular. Pero se entendo ben, señora Araceli, que está chamando os tramposos ao grupo da oposición, pero que lle costaba poñer ese informe no expediente desta moción? Cantos anos ou cantos meses ou anos leva como alcaldesa neste concello? Non, que o monta, pero está chamando tramposo a oposición. Está chamando tramposo a oposición, como non? Estou dicindo cales son os prazos legales das cousas no Concello. É algo do regulamento. Vir aquí dicindo que non se che dá acceso, iso é absolutamente falso. O Concello ten uns prazos e os cumpre, punto final.
E dicir, se os pediches hoxe e o período de resposta, por pero- favor, non entramos en debate. Si o pediches hoxe Pero e que o non pedín nada Concello- porque hoxe non falo- enteramos. Non o estou dicindo por vostedes, estou dicindo calquera de vos. Pero que está mentindo, Se o pide un día, pero o está Concello dándose ten conta período que de está mentindo. responder de Pero está cinco. dándose conta que está Non é que mentindo. non está dando acceso. Pero está dándose conta que está mentindo. No, é Que está mentindo. é que- Porque hoxe nos enteramos pola prensa que hai un informe. Sí, sí. Como vamos a chamaros se non sabemos que hai un informe? No, estou dicindo que dixo Vitoria que hoxe pediu ese informe. O se pediu porque enterouse pola Acaba prensa de que había un dicilo. informe. Como que non? Vale, ben, correcto. Pero por- O Concello está en tempo, non podo decir máis. Pero por que non se meteu no informe no expediente de moción? Por que non se meteu? Ahora non monta, pero chama tramposo a oposición. Pero está chamando tramposo a oposición. Perdón? Pero agora está chamando tramposo. Veña. Señora Araceli, creo... Hombre, non o dubide que acusamos. Claro que acusamos. No, pero ese... a ver, esto no estamos en barrios Sésamo, señora Araceli. Señora Araceli, esto é barrio Sésamo. A ver... Por alusións, quere responder Por Xiana, alusións, a o que vou a falar simplemente... ¿Qué alusiones tiene ese año? Si aún no acabei. Pero es que aún no acabei miña intervención. Pero que non falei de... Pero que non... No le hables. Señora Araceli. Hombre, claro. Pero é moi sencillo, señora Araceli. Están falando dun informe que hoxe nos enteramos polos medios de comunicación que é un informe. Por que non se incluiu, se o desde a 17 de xaneiro está ese informe, por que non se incluiu no expediente da moción? É sencilla a pregunta. Quere contestar? Non contesta. Iba a cambiar eso a súa postura. Bueno, veña. Bueno, moi pouco máis. Eu creo que... Pero que non Vai a rematar o seu turno e logo podes responder por Pero bueno, alusións. non sei a que alusións, porque eu non sei, porque si Ana está falando sola ela aí, está rindo cando queire, aplaudindo, nada máis. Pero bueno, simplemente decir que isto é unha moción, se queren facerse cargo ou non, se queren solicitar a Xunta, efectivamente, como decía a señora Leo, que os comedores si son competencia da Consellería de Educación. O que sí gustaríame, se o primeiro punto, en vez de solicitar a Consellería de Educación facerse cargo da aula matinal, que sexa a Consellería de Política Social, ou, senón, a través de subvencións do Plan de Cooperación Local que existe a través de Vicepresidencia, que pode solicitalos tranquilamente. O que teñen que ter es ganas de facelo, facerse cargo e arranxar. Se están descontentos co convenio ou co contrato que o Partido Popular fixo no 2010, se non me equivoco, teñen tempo, xa levan 2 anos de goberno para poder modificalo e creo que nin lle tocaron a ese convenio. Se teñen dúbidas e non están de acordo, non están contentos con ese convenio, o que teñen que facer é modificalo e traballar para que se modifique e se amplíe a partida necesaria para que os comedores funcionen correctamente, non como están agora deixados da man de Dios. En principio, nada máis, nós vamos a estar a favor. Gustaríame se o primeiro punto, señora Vitoria, ou a través da Federación de AMPAs, que se corrixa que a aula matinal sexa solicitada a política social, que efectivamente é a competencia súa, ou a través de plans de desenvolvemento local da Vicepresidencia. Nada máis. Si aceptan que se incluya esa fraseciña.
Simplemente por explicar o tema e aclaralo. Nós, cando se fixo a emenda ao orzamento municipal, aprobamos o orzamento municipal con todo, porque había que facelo, así se fixo. Cando se falou, estaba para facer as aulas matinais, os habilitados nacionais explicaron que non se podía. Pediuse informe. No momento no que se fixo ese informe, se pediu, se solicitou, non había presentada ningunha moción. Por iso non está no expediente. Ademais de que os expedientes de mocións non levan ese tipo de informes, basicamente. Entón, está o informe no expediente, que todo o mundo pode acceder a él. Ninguén, o sea, non se ocultou nada, nin se fixo absolutamente nada diso. Ben, rematadas todos os turnos de debate, deste debate tan complexo, ademais, porque se refire a cuestións moi técnicas, cuestións xurídicas, sobre competencias, etc., que eu doume de conta de que son cuestións complexas. Eu só quería facer un apuntamento que non é demagóxico, é meramente práctico e económico para que poñamos en situación que pode implicar para unha familia que a Xunta pase a asumir os comedores. Falovos agora como nai que viviu esta experiencia. Eu estaba, cando eu me mudei a Cangas, eu viña do Concello veciño, como todos sabedes, e estaba nun dos comedores da Xunta, dos comedores que están baixo a tutela da Xunta. Ben, pois eu naquel momento era nai traballadora de 2 nenos pequenos, por tanto tiña 2 nenos que levaba ao comedor. Cando eu vim para este concello, a mí, en principio, tiña a idea de matricular os meus nenos no cole da Rúa, concretamente, que é un dos coles que ten comedor. O que implica, basicamente, para os pais, que eu é o único que quería que todo o mundo entendese, é que eu, como nai, tendo o comedor da Xunta, pagaba 0 euros pola renta que eu teño. Eu tiña 2 nenos e me costaba mandalos ao comedor 0 euros. Por este sistema, polo cal o Concello se fai cargo dos comedores, eu pasaba a pagar aproximadamente cerca dos 4 euros. Agora mesmo son 3,79 € que paga cada familia por mandar ao seu fillo ou filla a un comedor dos que está xestionando o Concello. Evidentemente, isto non é xusto, porque, por exemplo, para unha familia como podía ser a miña, pasar de 0 a 6 euros cada día era un gasto que eu recordo que naquele momento me preocupou. Bueno, logo quiso a circunstancia que rematei no cole do Castrillón, e os meus nenos comezaron a ir ao cole do Castrillón. O ir ao cole do Castrillón, eu volvía outra vez a pagar de 6 euros a pagar 0. Eu o único que lle quería trasladar a AMPA que nosa idea que tiñamos é fagamos forza en este punto concretamente, porque é un punto moi importante. Logo podemos debatir sobre todos os demais, que vedes que é un tema complicado, tema das competencias, pero que eu creo que aquí non había ningunha fisura
en apoiar o tema dos comedores porque afecta a todas as familias que van a estos coles. E claro, pasar de pagar 4 ou cerca de 8 a non pagar nada, porque a maioría das rentas e a maioría das familias que levan os nenos aos comedores da Xunta pagan 0 ou 1 euro por neno. E é moita diferencia. Entón, eu quería centrar en facer a forza aí, porque en breves tenemos que firmar o convenio para renovar coa Xunta, e claro, si ven que en realidade a AMPA dice, bueno, se non o cumple a Xunta, que o cubra o Concello, pois van a decir, pois que pasen. E eu o que sinto que temos menos forza, que foi un pouco a idea que vos quixen trasladar. Pero, bueno, non o digo con ánimo de debatilo, digo para aclarar un pouco cal era a postura. E desculpade que xa me prolonguei e demais. Nada, pasamos a votar, e agora sí lle dou o botón. Pasamos a votar esta moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada. Queda aprobada. A modificación non se vota? Sí, é ca modificación. Bueno, entendo que este é ca modificación. Sí, pero non o votamos, podemoslo dar por válido. Eu entendo que esta é... Sí, é coa modificación, porque Vitoria dixo que se aceptaba a modificación. Non digo por si a nivel procedimental, como me saltei a votación. Perdón, se me pasou. Sí, queda aprobado por 11 votos a favor. Continuamos. Ben, nos pedimos equidade e que, igual que se votaba un veciño por insultar, neste caso, a alcaldesa e a unha concejala do goberno, que se fixese o mesmo cunha persoa do público que nos insultou a nós. O trato non foi o mesmo, e non foi o mesmo porque esa persoa do público é un militante e unha persoa de peso dentro do grupo do goberno, do grupo do Bloque Nacionalista Galego. E non nos parece xusto. E non nos parece xusto porque precisamente empezamos os plenos con esta nova norma de respetarnos porque o pedimos nós, o pedimos este grupo e o grupo da Alternativa dos Veciños. E hoxe nos vemos que volvemos ao mesmo, ao principio. Entonces nós queremos manifestar que non estamos de acordo. Non estamos de acordo con dúas varas de medir e non estamos de acordo que se trate de forma desigual a un grupo e a outro. Por ese motivo vamos a retirar as nosas mocións do pleno e nos vamos a marchar. Nos quedamos aquí por respeto a Gameliña, que entendemos, respetamos e apoiamos o que pedides. E por iso, en canto soubemos, tanto a Alternativa dos Veciños como a nós, que o Goberno Municipal deixaba a vosa moción e a moción do Monte Carrasco fora, decidimos adoptalas e por eso nos quedamos. Sentimos ter que marcharnos, pero nos parece que na vida hai que ser xustos. Grazas. Perdón, o señor secretario podería... Disculpade. O señor secretario podería aclararnos a situación das mocións presentadas polo Partido Popular. Decaen todas, simplemente, e xa non se discuten.
Bueno, se vos parece, recuperamos a orde establecida do día, hai quórum suficiente, mantemos a orde que tiñamos, decaen as mocións que traía o Partido Popular. Deixademe que vos diga, esta decae... Queda a moción do Grupo Municipal do BNG da adhesión do Concello de Cangas á plataforma Queremos Galego. Bueno, pero vos paso. Ben, boa tarde, noite a todas e todos. Como é ben sabido, Queremos Galego é unha plataforma cidadá conformada por entidades de diferentes ámbitos e por persoas a título individual que nace da vontade de articular unha ampla resposta colectiva a prol da lingua propia do noso pobo, o galego, de defensa e afirmación dos usos públicos e dereitos lingüísticos xa garantidos pola actual legislación, de progresiva normalización naqueles espazos onde o noso idioma non goza aínda da presenza desexada. A plataforma cidadá Queremos Galego aspira a recoller e transformar en enerxía a prol da defensa do noso idioma a gran preocupación que a actual política lingüística do goberno galego ten creado en amplos sectores da sociedade, independentemente das súas afiliacións ou simpatías. Insta o noso pobo a moverse a favor daquilo que nos une e identifica, que nos sitúa ás galegas e os galegos no mundo ao mesmo nivel que as outras culturas do planeta, aquilo que nos fai universais, a nosa lingua. Todo se fai desde a convicción de que a actual situación de retrocesos legais, a desprotección dos nosos dereitos lingüísticos ou o cuestionamento de consensos básicos arredor do idioma que custou tanto traballo construir, non gusta a unha inmensa maioría da sociedade galega que ama a súa lingua e desexa a súa normalidade. Desde o BNG de Cangas, cremos que o Concello debe apoiar a plataforma Queremos Galego, debido á difícil situación que está a vivir a lingua neste momento concreto, como reflicten os estudos elaborados ata o momento que poñen en evidencia o estado de emerxencia lingüística do galego, con niveis de descoñecemento e emprego inéditos na historia da lingua. Todo isto é o resultado das medidas regresivas que está a aplicar o actual goberno da Xunta, xa desde os primeiros días da legislatura, a exclusión do idioma propio de Galiza da oferta en todos os ámbitos, nomeadamente no ensino, mais tamén no lecer infantil e juvenil, administración, xustiza, televisión e audiovisual ou nas actividades económicas e comerciais. Para o BNG, o Concello de Cangas debe situarse á vanguarda na defensa do noso idioma, elemento central da nosa identidade colectiva, e mobilizarse se fai falta en contra da actual política lingüística do goberno galego, porque reverter esta situación é posible co compromiso de todas e todos, comezando polas institucións galegas e os colectivos sociais. Compre asegurar o dereito de uso do galego e o deber de correspondelo con presenza e disposición, como indicaba o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, que, a pesar do desleixo da Xunta e de non se ter posto en práctica nos últimos 15 anos, mantén obxectivos plenamente vixentes. A Lei de Uso do Galego polas entidades locais, a Lei Paz Andrade, a Declaración Universal dos Dereitos Lingüísticos, a Carta Europea das Linguas e o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega como grande acordo nacional pola lingua, débense reactivar como punto de partida dunha nova política a favor do noso idioma e a súa normalización. A mobilización social polo idioma de Galiza logrou que o Consello de Europa ou a ONU dirixisen advertencias á Xunta de Galiza e obrigouna a aparentar
unha mudanza de actitude que non se corresponde coa intensificación de medidas legislativas para favorecer o descoñecemento do galego polo funcionariado, a posibilidade de deixar de usar o galego na CRTVG, a exclusión do galego na Lei de Intelixencia Artificial ou a negativa a apoiar no Parlamento accións para a reactivación do Plan Xeral de normalización da lingua galega e a oficialidade do galego na Unión Europea. Por todo isto, o BNG presenta as seguintes propostas de acordo. 1. Que o Concello de Cangas se adira á plataforma cidadá Queremos Galego para un novo rumbo para a lingua cos seguintes puntos mínimos: vixencia dos obxectivos do Plan Xeral de Normalización da Lingua aprobado por unanimidade en 2004, elaboración por parte da Xunta de Galiza, Estado e entidades locais coa participación de entidades sociais dun calendario de acción 2024-2027 para a aplicación e actualización de todas as medidas deste plan, cos recursos necesarios, humanos, técnicos e económicos, para leválo a cabo. Este calendario contemplará a avaliación dos resultados das medidas unha vez aplicadas e as correccións que fosen precisas. E as seguintes medidas urxentes: ensino, derrogación do decreto 79/2010, aprobación dun novo decreto que asegure os máximos niveis de docencia en galego en todas as etapas educativas, garantía inmediata de oferta de materiais didácticos en todas as etapas do ensino. Cultura e lecer, recuperar o papel normalizador da TVG, con ampla oferta para o público infantil e juvenil, adaptada a todos os dispositivos e potenciación das artes escénicas e musicais en galego e produción en galego. Accións para que se cumpran os mínimos legais de presenza de galego na oferta radiofónica e audiovisual e se aumenten as cotas de dobraxe, lendas e financiamento anticipado de produción independente. Fortalecer o sistema literario e editorial. Uso do galego en actividades deportivas, de tempo libre e extraescolares. Actividades comerciais e económicas. Asegurar o pleno dereito de uso do galego coa atención e a oferta correspondente en todo tipo de servizos. Administración, servizos públicos, sanidade e xustiza. Oferta positiva en galego en todos os servizos da administración pública, fora autonómica, estatal ou municipal, e incluindo servizos privatizados dependentes da administración pública. Disposición de galego en programas informáticos, información, formularios, impresos e na atención en todas as súas formas. Coñecemento de galego por todas as persoas traballadoras públicas. Moi ben, abrimos entón o turno de palabra. Queres intervir? Bueno, nós queríamos intervir e esperamos para decir que tamén vamos a abandonar o pleno, non lo acaban de comunicar desde a propia Asamblea de Alternativa dos Veciños. A decisión é porque desde o primer día denunciamos os insultos reiterados que sufrimos desde o público. En este momento, e é certo que hoxe non foi hacia a nosa persoa e hacia o noso partido, pero si queremos realmente empezar a poñer condicións de que se trate en condicións a todas as partes da corporación, se debe cumplir en todos os sentidos e exclusivamente o vamos facer nese senso. Creemos de verdade que se puido haber calmado a situación que tivemos hoxe neste pleno de outra forma e houbo formas que non consideramos que foran as apropiadas. O sentimos moito porque non nos consideramos que deberíamos irnos de debatir calquer tema deste pleno porque iso é a nosa función, pero sí que, os insultos reiterados por parte nosa e as risas que as que estou vivindo en este momento falando por este micro, ainda que non se escoiten, consideramos que é o que temos e o que debemos facer, por respeto a todos e a todas.
Veña, vamos a rematar a sesión. Alguén? O público, por favor, debatimos noutro lugar, non no salón de plenos, por favor. Orden, por favor, a ver se terminamos o pleno en paz. Por favor, Valente, agora sí que che pido que te levantes e te vayas. Non vou a debatir. Debater, perdón. Xa me perdín. Quen tiña o turno de palabra? Bueno, nada, evidentemente. Seguinte. No, Me toca. Lucía, non se dá réplica, Sagri, por favor. Vale. Nada, por parte do Grupo Socialista imos a aprobar a moción. Grazas. Donde queiras. Seguiríamos o segundo turno de palabra. Adiós, parade xa. Segundo turno de palabra, sería, sí, claro, porque era o primeiro, se queren decir algo máis, vale, e pecha, Lucía. Ben, eu simplemente quero pechar dicindo que o galego é a lingua propia de Galicia, como ben di o Estatuto de Autonomía, e o que debemos é defender a lingua dos nosos avós, das nosas nais, e queremos deixarlo en legado aos nosos fillos e fillas, as nosas netas. Queremos darlle 1000 primaveiras máis. Ben, rematada a exposición da moción e os turnos de debate, pasamos a votar a moción co quórum que queda. Votos en contra, abstención e votos a favor. No va a Queda aprobado. Claro. A seguinte e última moción do pleno de hoxe expón-na Antón. Bueno, quero empezar dicindo que lamento profundamente que o feito de que se marcharan os concelleiros e concelleiras dos grupos da oposición nos prive de determinados debates sobre esta que vou defender eu agora e sobre as que eles presentaban que considero que son, como eles mesmos calificaron as nosas mocións políticas. Eu non nos escondo, aínda que parece que no seu caso, non quero referirme moito, porque ao fin e ao cabo non están aquí, non me poden respostar, pero a moción, algunhas das mocións decaídas sobre a taxa do Servizo Municipal de Recollida do Lixo ten unha evidente carga ideolóxica, non se pode decir que é unha cuestión meramente técnica, ou a moción sobre a inclusión do Concello de Cangas nos concellos emprendedores tamén ten unha evidente carga ideolóxica no que respecta ao seu apartado da parte impositiva, pero se supoñe que esas non son ideolóxicas, son ideolóxicas que presenta o BNG. E eu non teño ningún empacho en admitir que, efectivamente, a que me toca defender a min, neste caso, a do Ano Castelao, é unha moción ideolóxica. Por desgracia, non podo discutir ou debatir, mellor, creo que é mellor a palabra debatir, ainda que non vexo connotacións negativas per se a palabra discutir. A proposta que tiñan eles de enmenda á nosa moción, na que basicamente non era unha emenda, é simplemente a supresión do primeiro punto da proposta que presenta o BNG e que dá conta dos problemas que plantexa a figura de Castelao para o Partido Popular, porque o punto que se pretendía eliminar da proposta do BNG para apoiala é o punto que indica
Vamos a ver. Solicitar ao Goberno da Xunta de Galicia o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente da Galiza e o Consello de Galicia como primeiro goberno galego da etapa contemporánea. Evidentemente, o Partido Popular non ten ningún tipo de problema en apoiar o resto dos puntos da moción. Por qué? Porque para eles o ideal sería reducir a figura de Castelao a unha cuestión meramente cultural de un pintor que facían de vez en cando algúns chistes publicados en xornais e xa está, deixando aparte a súa parte de figura política do seu traballo a prol da liberdade deste país e, polo tanto, esa parte molesta, por iso se intenta eliminar. E este debate é o que me gustaría ter con eles e non podo telo neste momento. Entonces, limitareime a decir o que tiña pensado decirlles sin, por desgracia, ter a súa contestación e a súa justificación. E é que, desde o noso punto de vista, o primeiro goberno lexítimo da Galiza é o que foi presidido por Castelao nese Consello de Galiza, basicamente porque proviña da única orde legal, constitucional, válida que podemos admitir, que era a da Segunda República. E o que eles pretenden é eliminar esa e dar legitimidade ao goberno que se produciu mediante un golpe de Estado e unha guerra civil. Evidentemente, para nós, a continuación da legalidade constitucional da Segunda República implica que o primeiro presidente foi Castelao e o primeiro Consello da Xunta de Galicia é o que el presidiu. Polo tanto, ese é o primeiro presidente da Galiza. Para eles, evidentemente, será o señor Albor, que foi presidente posteriormente e recoñecémolo, sin ninguna dúdas, pero foi o segundo, non o primeiro. E, ademais, dunha xunta herdeira, como todo o entramado actual do Estado, herdeira de todas as institucións franquistas. Polo tanto, eu pretendía levar o debate por aí, non teño oportunidade de debatilo, expreso a miña idea e supoño que aí queda. E nada máis. Gracias. Nada, por parte do Partido Socialista, imos aprobar a moción e nada máis. O debate, se me permitides, pasamos a votar a moción. Eu tamén lamento, efectivamente, comparto co meu compañeiro Antón, que realmente si desaparece o debate, desaparece a gracia. A pesar das discrepancias, os desacordos, o debate faise imprescindible para a riqueza democrática, para incluso como exercicio intelectual, porque ves cal é o punto de vista do contrario, tamén axuda na nosa resiliencia e na nosa empatía, a veces, de intentar entender o punto de vista que non é o propio, que o máis sinxelo é simplemente ir a contra e non debe ser o que fagamos. Nada, non me enrollo máis, creo que estamos todos de acordo neste punto. Paso a votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado por os 9 votos que estamos presentes. Neste momento do pleno, eu digo que os puntos rematan, que están as dacións de contas a disposición de todos os membros da corporación que queiran consultalas. Normalmente se abre un turno, estou explicando un pouco para que saibades, normalmente se abre en este momento un turno de rogos e preguntas para os membros da corporación, que hoxe, pois claro, evidentemente o goberno non se pregunta a si mesmo, hoxe non vai haber ese momento. Normalmente eles nos preguntan cousas, nos podemos responder no momento ou o pleno seguinte, entonces, cando eles rematan, eu dou por pechada a sesión. Como non están, hoxe dou por pechada esta sesión plenaria. Alfonso corta a emisión por streaming. O público agora sí é cando pode facer os seus rogos e preguntas e nos quedamos para contestarvos en todo o que poidamos. E o secretario marcha.